Imos saudar de seguido ao concelleiro de Dinamización de Culleredo, Juan Carlos Iglesias Lobelle, que supoño que estes días estará moi contento, pero tamén moi ocupado, porque comeza unha fin de semana, esta primeira de xullo, con moitísimos temas. E un deles, o que é responsabilidade directa, é o Mercado Templario de Burgo de Faro, que onte se puña en marcha. Concelleiro, que tal? Boa tarde. Hola, boa tarde, Fran. Satisfeito das primeiras horas do certame? Pois a verdad que sí, moi satisfeito. O mercado templario comenzou ayer, día 1, e a verdad que cunha grata sorpresa, porque sí que tuvo unha gran afluencia de público. Esperaban vostedes na primeira xornada tanta xente, tanta expectación? Pois a verdad que este ano é o primeiro ano que se fai así un día maior, que comenzamos o miércoles en vez de comenzar o jueves como os últimos anos, e a verdad que temos algo de dúbida, porque, bueno, miércoles, día laborable, e na que estamos no mes de julio, día 1, e bueno, xa hai moita xente de vacacións, a verdad que tiñamos unha dúda, pero bueno, sabemos que é unha zona moi concurrida, que é un mercado xa que leva moitos anos funcionando en Culleredo, e bueno, ayer demostrou que a xente ten ganas de mercado, e un ano máis acudiu gran afluencia de público. Claro, nós que o vemos dende fora, dende a parte de fora da organización, a nos pareceu normal que aumentar algún día. Cando vin o cartel, dice, pareceme normal, e se aumentan dous, o mellor tamén enchen. Pero claro, a organización ten que ter todo en conta. Non vale así tomar as decisións así como así, non? Claro, hai veces que unha cousa que se repite moito, se aumentan os días, pois chega a cansar. Pero bueno, vendo os últimos anos, a gran afluencia de xente que había, e a demanda de que un día máis, porque sí que hai xente que ao mellor por fin de semana traballa e ir por a semana, e a verdad que por iso apostamos por fazer un día máis, que chego a comenzar o miércoles, e bueno, moi sorprendidos e bueno, encantados de que sexe un referente na comarca. Que máis lle gustou das primeiras horas? Que é o que máis valora vostede, pues, da apertura da feira, do mercado? Pois a verdade que a mí me gusta todo, Fran, me gusta, porque sí que o entorno é un entorno invidiable, sí que este ano tuve que facer unhas pequenas modificacións por culpa das obras no paseo, pero bueno, hasta creo que quedou incluso máis amplio, máis bonito, bueno, a verdad, pues eso, que falábamos antes, o que máis nos sorprendeu, pues eso, a xente, bueno, o colorido dos puestos, como se caracterizan os vendedores, bueno, en líneas generales, a verdad que todo me gustou. Si onte houve moita xente, presúmese que agora hoxe, mañá, xa venres, que digamos que moita xente pois xa non ten que traballar o sábado e o domingo, imagino que estarán vostedes esperando que sexa un éxito esta fin de semana. Pois a verdade que sí, ademais vendo a temperatura destes que dicen que vamos a ter estes días, temperaturas super altas, de 30 grados, pois que mellor sitio para pasear polo entorno da ría do Burgo, polo paseo marítimo do Burgo, e aproveitar para, bueno, pois, para ver os puestos que temos ali instalados e disfrutar de Casa dos Ollos e deste mercado, que é un mercado, bueno, como falamos, xa é un referente. O feito de que coincida xa é un bo costume, porque nos últimos anos ven sendo así, co Burgollás e ademais con algunha actuación importante, como pode ser, por exemplo, pois a de mañá venres, xusto, pois máis ou menos cando remate o mercado, actúa pois un grupo de tanta zona como los Mojinos Escocios, ademais de Valde. Cree vostede que pode chegar moita xente de fora, non só de Culleredo? Pois creemos que sí, porque, bueno, xa hai varios anos que coincide o mercado templario co Burgollás. A verdad que son dúas citas referentes aquí en Culleredo, totalmente compatibles, porque a xente pode ir ao Burgollás, escoitar un pouco de jazz, estar ali, salir, e ten tempo a dar unha volta polo mercado templario, incluso antes dar unha volta polo mercado, pois acercarse ao Burgollás. Como aliciente este ano a maiores, pois temos o que ti vendíes o concierto de Mojinos este venres, e bueno, se nos brindou esa oportunidade, bueno, a verdade é que creemos que é un atractivo máis para este mercado templario. O do tempo non o tiñan ensaiado, non? O do tempo, bueno, a verdade que a veces nos sale mal e nos chove, pero bueno, este ano fixemos as cousas ben, entonces vai vir un tempo.
O concelleiro de dinamización tamén o responsable de festas. Se pode decir que, aínda que xa houbo prólogo, non? Pois en maio xa as festas da Corbeira, o Corpus Christi de Encelas, as festas de Fonteculler, pero se pode decir que con este fin de semana especial no que se celebra sempre o Mercado Templario e o Burgo Jazz, arrancan as festas de verán en Culleredo, concelleiro? Pois sí, a verdad que sí, como ben dís, xa se celebran as festas da Corbeira máis de Fonteculler, pero bueno, ahora sí que ven o máis forte, que xa empeza a partir do Templario, xa Vilaboa, Burgo, Ledoño, xa estamos, bueno, as festas en todas as parroquias de Culleredo, que a máis son todas seguidas hasta o mes de setiembre. Parece moi bonito e ser concelleiro de festas pode ser moi bonito, pero imagino que o traballo do departamento, cando todo o mundo se divirte en estes meses, vostedes non paran de traballar, non? Bueno, a verdad que teño a gran suerte de ter un equipo técnico que bueno, que son os técnicos municipales que fan unha labor encomiable en tema das festas, me axudan moitísimo, e a verdad que, bueno, son cousas que ao final é unha festa, son cousas que gustan facer, e que é certo que teñen o seu traballo e dá moito traballo, pero bueno, o importante é que son festas que están arraigadas no noso municipio e o traballo faixe con gusto. Concelleiro, convidamos a xente a que esta fin de semana visite o mercado, visite o Burgo Jazz, que vaya ao concerto dos Mojinos e que vaya ás festas. Que lle diría a xente? Entendo que aos de Culleredo non fai falta, pero por se acaso, algún rezagado ou rezagada daqui ou de fora, como lles convida o concelleiro de dinamización de Culleredo? Pois creo que é unha forma moi bonita de pasar un fin de semana ou pasar uns días agradables, porque ademais, como falamos, temos de todo, temos o concerto de Mojinos, temos a Feira Medieval, temos o Burgo Jazz, o sea, hai para escoller os locales comerciales da zona, os locales de hostelería da zona que tamén se verán, entendemos que incrementarán a súa clientela, Culleredo ten de todo, e como Culleredo ten de todo, a verdad que creo que é un fin de semana para pasar uns días agradables, creo que pouco máis hai que decirle a xente, porque creo que todo o mundo conoce xa estas citas, como son o Mercado Templario e o Burgo Jazz, e bueno, creo que é unha forma moi atractiva de pasar estes días. Pois seguro que vai ser así. A Juan Carlos Iglesias Lobelle, responsable da Concellería de Dinamización de Culleredo, bueno, felicidades polo traballo e polo que queda a todo o departamento, e que sexa un éxito. Gracias. Moitas grazas, Orán, gracias a vos.